Ben, despois da intervención da voceira do Partido Popular, pois queda claro que, lóxicamente, repite os argumentos que expuxo aquí a consellera, e é lóxico, non? Como é de supoñer, pero desde logo equivócanse porque o que temos, por moito que vostedes justifiquen, non é unha lei de accesibilidade universal e inclusión social, non é. Faltan moitísimos epígrafes como emprego, acceso a emprego, acceso a educación e a formación permanente, acceso ao benestar e a saúde, acceso á cultura e ao deporte. Dígame onde están na lei, que epígrafes documentan este acceso, e entón direi que sí, que é unha lei de accesibilidade universal, pero non o é. Incluso hai deficiencias desde o punto de vista de non respetar o código técnico de edificación de BSUA9. Por exemplo, incluso colectivos como CERN y Galicia alertaba de que existe un artigo, no artigo 3, apartado C, o que se define axustes razoables, que o proxecto de lei deixa aberta a porta a que criterios de rendibilidade económica impidan a realización de itinerarios e recursos accesibles. Desde logo nos entendemos que isto é inadmisible porque estamos moi longe de poder garantir os dereitos das persoas con diversidade funcional, como que para encima deixar aquí a dúbida e a posibilidade de que non se faga, de que non se leven a cabo por razóns económicas que hoxe en día sabemos que son as que vostedes utilizan constantemente. Por tanto, isto é perigosísimo que figure na lei. É dicir, para que sexe un texto de accesibilidade universal teñen que figurar todos os epígrafes que figuran precisamente, que aluden brevemente na exposición de motivos e que figuran na Convención da ONU de Dereitos das Persoas con Discapacidade e que figuran no texto refundido. Se vostede compara o texto refundido ou a Convención co que ofrece esta lei de accesibilidade, verá que falta precisamente todo o que é universal, que é precisamente o de inclusión social. Por iso nos agardamos que as súas palabras de ofrecer diálogo, de traballar na ponencia e de acoller aquelas emendas que sexan razoables, pois sexa real. Alternativa Galega de Esquerda presentou máis de 130 emendas, algunhas delas destinadas, é certo, a modificacións do término do léxico que se utiliza para, sobre todo nesas definicións que son un pouco enfarragosas nalgún momento, pero sobre todo aportando epígrafes como acceso ao patrimonio cultural, acceso á cultura, acceso ao deporte, e esperemos que vostedes as teñan en conta nese momento. Nos entendemos que é simplemente unha lei técnica. Estás aquí e comete erros, precisamente lo que convencionei antes, o código técnico de edificación de BSUA 9, pois figura as veces incluso mal aplicado con problemas de competencia. En fin, por lo tanto, incluso desde ese punto de vista. Por lo tanto, nos entendemos que, además, ustedes hablan de participación, está bien, pero nos entendemos que consultan, sí, pero que, como se ha dicho a voceira do PSDG, non acollen todas as recomendacións explícitas. Porque o CES Galicia, directamente o CES Galicia, o CES Galicia non foi tido en conta. O CES non foi tido en conta. Eso está claro, porque se un colle as súas alegacións e mira o proxecto resultante, vemos que do que había antes, o que hai despois, pois non variou moito, e as críticas principais que fixo CES Galicia manténse no texto resultante. Por tanto, non foron tidos en conta. Por tanto, por a nosa banda, nada máis dicir realmente que vostedes falan de refundir, pero realmente é unha fundición un pouco rara, e realmente o que funden é precisamente, en vez de ser unha lei que fomente a inclusión social, para nós, digo, dicimos como é limitativa, o que fai é precisamente establecer parámetros de exclusión, porque non garante a accesibilidade universal. E nada máis, agardámonos que durante o diálogo e o traballo en ponencia, pois realmente vostedes cumplan coa palabra dada aquí, que podamos realmente mellorar este proxecto de lei, porque deberá ser reelaborado, desde logo, incorporando as consideracións que fai o Valedor do Pobo no recente informe, porque aí figuran claramente todas as eivas que se cometen no día a día en Galicia en todos os aspectos da vida. Nada máis, e moitas gracias. Gracias, señor.